Logotipo da novela, esas mulleres, exhibida pela Record, foto, reproduzao, Record. Abaixo está disponible o resumo da novela, esas mulleres, de quinta feira. Día 14 de marzo, que está programado para ser exhibido a partir de 15:45, na Record TV. Resumo do capítulo 159 da novela, Esas mulleres, de quinta feira, 14 de marzo de 2018. Carolina diz que vai ser testemunha de Aurelia e Fernando. Duarte diz a Leocadia que vai sair do ministerio. Mila comenta con Geraldo que a historia de Julia ser filla de Duarte está muito mal contada. Vemos ameaza Marley. Lucia conta sobre a carta de Firmina para Ferreira. Cuña chega a festa de Lemos. Marley fica zangada na festa de Lemos. Romualdo e Tadeu vao a festa. Fernando comenta con Ferreira que a Firmina, coñecida de Lucia, pode ser a mesma que moraba na casa de Aurelia. O conteúdo do resumo de Esas mulleres é de responsabilidade da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada na edición do capítulo.